Moi boas e benvidos unha xornada máis a Orixe e Calidade. No noso repaso da actualidade vitivinícola non podía faltar a parada no campo, que leva uns días moi tranquilo e pendente do cambio no tempo que arrincou hoxe mesmo. Ademais, na segunda parte do programa faremos un repaso do que foi o ano 2015 tanto para as exportacións de viño como para a ruta do viño Rías Baixas. Para iso falaremos co presidente do Consello Regulador da Denominación de Orixe. Comezamos de seguido, non o perdan. Cuando estamos solos, cuando nos juntamos, cuando gana nuestro equipo, cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón recomenda Antimildiu Triple, o fungicida antirresistencias pola súa triple acción, sistémica, penetrante e de contacto. Triple función, preventiva, curativa e erradicante. Triplemente útil, incluído en producción integrada con acción sobre a botritis e a escoriose. Antimildiu Triple, o fungicida con futuro. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. O bo tempo das últimas semanas favoreceu a tranquilidade nos viñedos. A maioría dos viticultores xa deron as primeiras aplicacións de fitosanitarios e a vexetación continúa crecendo favorecida polas boas temperaturas. Co cambio de tempo que comezou hoxe, a vixilancia nos viñedos continúa a ser o consello máis escoitado. Esta semana vemos que o viñedo avanzou moitísimo. Estas temperaturas que tuvemos estes últimos días fixeron que o viñedo se recuperara dun mes de marzo e un mes de abril, a verdad que bastante frío, un pouco máis frío do normal e bastante chuvioso tamén. Entón, agora con estes días de sol e con estas temperaturas, as plantas están recuperando todo atrasado. Ahora mismo, esta semana, hai unha previsión de que vai haber un cambio de tempo a partir de mañá xoves, venres. Entón, estes últimos días dedicámonos xa a dar os primeiros tratamentos no viñedo. Tiñamos xa as alertas das estacións de aviso de que apareceran as primeiras manchas de mildeu e entón, con este desarrollo que ten a vegetación ahora mismo, estuvemos a realizar os primeiros tratamentos. Unha vez feito o tratamento, tamén vai ser importante non só dar o tratamento, sino facer un control da vegetación que temos nas viñas, ben os desbroces, empezaremos tamén xa coas primeiras labores de esgrome no viñedo e aí con esos traballos andamos agora. A pesar de que as distintas estacións, redes que siguen o ciclo do mildeu,
pois nós como viticultor tamén temos que estar pendentes dos nosos viñedos, pois de si aparecen as manchas, onde aparecen, e estar un pouco vigilantes nese sentido, non? Non deixan de ser predicións as que nos chegan, pero nós temos que estar tamén un pouco pendientes. Son fáciles de localizar porque vamos a ver que na folla, pola parte de arriba da folla, vamos a ver como unhas manchas como se fora unha gota de aceite. Son os primeiros síntomas de que temos unha infección de mildeu. Se damos a volta á folla, pois o que veríamos, unha vez que vai avanzando o ciclo do mildeu, vamos a ver o que é a espurulación do hongo. Eso sería xa nun estado máis avanzado, a frutificación do hongo. Entón se vai a ver unha pelusilla blanquecina pola parte da baixo da folla. Bueno, vemos que esta folla está perfectamente sana e non tería máis problema. Cando as infeccións son bastante fortes, tamén se poden ver nos racimos. Entón se ven deformación nos racimos, a típica forma de S, pois sería tamén un indicativo de que hai unha infección de mildeu. Entón, pois, bueno, insistimos en que cada un como viticultor pois, ten que estar moi pendente dos seus viñedos, fixarse se ven esas manchas que estamos contando agora, pois, para poder facer unha aplicación ou cortar, intentar cortar o ciclo do mildeu e que non siga avanzando. O máis importante dos primeiros tratamentos son dúas cousas: usar un produto a poder ser un antimillo sistémico, o sea, un produto sistémico, para ir protexendo esos crecementos tan rápidos que ten a vegetación ahora mismo. E por outro lado está o tema de intentar localizar a aplicación. Nas parras é complicado, nas espalderas é un pouco máis fácil, pero nas parras é complicado. Pero dentro da medida do posible temos que evitar que haxa moita deriva, intentar reducir o caudal de aire, reducir as revolucións da máquina para que non nos voe moito produto, porque, bueno, como estades a ver, hai moi pouquiña vegetación de momento e pois, é importante ese tema. Pódese baixar a presión, baixar a forza do aire do ventilador e intentar localizar o máximo posible e evitar estar tirando o produto sin necesidade. Que este ano, pois, bueno, estamos aún empezando a campaña, digamos que xa nos saltamos un tratamento co retraso que tuvemos na brotación. Este sería o primeiro tratamento que acabamos de dar. Hai previsión de que vai haber un cambio de tempo e, bueno, no futuro, pois, bueno, pensamos que en canto pasen estos días de inestabilidade que vamos a ter, pois seguramente teñamos que retomar, ver as temperaturas que vamos a ter durante estos días, seguir un pouco o posible ciclo mildeu e seguramente haxa que retomar os tratamentos dentro de 12, 14 días ou incluso menos. Para a reposición, o tema dos tratamentos é un pouco complicado, porque, bueno, estamos tratando que na parte de arriba da parra, pero, bueno, estas cepas están na parte de abaixo. Entonces, pois, bueno, ao mellor hai que facer un pase pois, con pistola ou con a mochila ou con algo, con unha aplicación, bueno, de forma manual, pois, para facer un tratamento a estas cepas máis pequeniñas hasta que non suben hasta a parra. Para os próximos días, pois nada, ahora con todas as labores de inverno rematadas, xa fixemos un primeiro tratamento no viñedo para mildeu. Pois nada, ahora o que nos queda é seguir facer o seguimento do mildeu para intentar ver cando iría o próximo tratamento. Aqueles que non trataron, pois terán que buscar un día o máis pronto posible pois, para facer ese primeiro tratamento e por outro lado pois, tamén o que é o cuidado da cuberta vegetal, non? Que é os desbroces e intentar ter a finca limpia para evitar esa concentración de humedade que tamén nos pode favorecer o desarrollo de enfermedades como o mildeu. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web
O 2015 estase a confirmar como un bo ano para a denominación de orixe Rías Baixas. A DO pechou o pasado exercicio facendo historia, que calificaron máis de 20 millóns de litros de viño, un 5% máis sobre o ano anterior. Todas las bodegas cuando quieren embotellar vino, primero tienen que, ellas mismas confirmar que el vino está listo y cumple con los requisitos de calidad exigidos por el Consejo y posteriormente pasar el vino a verificación, llamamos nosotros, es decir, unos veedores del Consejo van a las bodegas, toman unas muestras de vino, hacen un análisis químico y también organoléptico por parte del panel de cata y comprueban que efectivamente el vino cumple los requisitos que el bodeguero dice que cumple. Eso nosotros llamamos calificar o verificar. A mellora tamén se rexistra no mercado internacional. Os viños de Rías Baixas medraron un 7,6% en volume, rondando os 8 millóns de botellas. En valor, o crecemento foi de máis do 5,6%, quedándose moi preto dos 30 millóns de euros. Que el plan estratégico que nosotros encargamos en el año 2012 nos decía que si bien es cierto que había que seguir trabajando en la exportación, no podíamos olvidarnos del mercado interior español. Y por lo tanto esa cifra del 5,6% global, el 7, y pico por ciento de exportación quiere decir que en el mercado interior pues hemos crecido por lo menos un 4 o un 5%. Nuestro propósito es seguir profundizando en la promoción de vinos en el mercado nacional, en el mercado español, y para eso hemos implementado un plan de comunicación muy potente para hacer la promoción del vino dentro de los mercados de España. Xa son 97 as adegas que se animan a saír co seu produto. Dende o Consello Regulador, esta tendencia explícase polo esforzo do sector para facer plans de promoción exterior. Nosotros estamos haciendo unos vinos que al consumidor internacional le gustan y le gustan mucho. Y en el momento en que lo conocen, pues tenemos ahí una vía de comercialización clarísima. En el mundo el vino quizá blanco que más se bebe es el Chardonnay. Nosotros hemos sido capaces de desbancarlo en algunos sitios o por lo menos de acercarnos a sus cifras de consumo. Tenemos que seguir profundizando porque el mercado exterior no cabe duda que es lo que nos va a permitir no solamente ampliar comercialización, sino además conseguir mejores precios para poder tener más márgenes y que toda la cadena de producción hasta llegar al viticultor se pueda beneficiar de estos resultados. Estados Unidos é o principal mercado, representando pouco menos da metade da exportación. Reino Unido, México, Irlanda, Benelux e Xapón son os mercados nos que o Consello Regulador activou plans de exportación. Noutros, como Suíza, China ou Canadá, organízanse accións de promoción puntuais que facilitan a chegada das adegas, entre elas as feiras internacionais como a London Wine, na que Rías Baixas estivo presente esta semana. El Consejo lo que hace es organizar planes de promoción. Nosotros acudimos a ferias internacionales con participación directa de las bodegas o indirecta mediante los túneles del vino y otras cosas que hacemos. Y lo que sí hacemos evidentemente es escuchar a las bodegas cuáles son sus intereses y sus inquietudes con respecto al mercado exterior y tratar de implementar planes de promoción que les ayuden a ellos a salir y a conseguir mejores resultados en el mercado exterior. Nosotros lo que hacemos es mostrar a los profesionales internacionales del sector, intermediarios, consumidores, etcétera, mostrar la calidad de nuestros vinos, hablarles de Rías Baixas, hablarles de Alvareño, para que ellos conozcan el producto y nos puedan comprar. Eso es lo que salimos al mercado. Ellos aquí no nos van a venir a buscar si nosotros no salimos y salimos a enseñarnos. O 2015 non só foi un bo ano para a DO, tamén a Ruta do Viño rematou o exercicio cun novo récord, incrementando as visitas en máis dun 14%. En 2015 hemos crecido de 77.000 personas que nos visitaron, censadas, que nos visitaron en 2014 a 88.000 en 2015. Es un crecimiento que es general en las rutas del vino de España, pero que a nosotros nos satisface moderadamente porque vemos que seguimos teniendo cancha para crecer y creemos que el enoturismo tiene un gran potencial de desarrollo y ayuda a las bodegas y también a los establecimientos que están en nuestro territorio a desarrollarse y a tener mayores ingresos.
Estes datos volven situar este itinerario enolóxico entre as 10 primeiras rutas do viño de España con maior afluenza de público. Para manter esta tendencia, a asociación participará na xornada de portas abertas, prevista para os días 21 e 22 de maio. La jornada de puertas abiertas la organiza la Consejería de la Dirección de Turismo de Galicia. Participan las 5 rutas del vino de Galicia y consiste en una jornada donde los visitantes pueden acceder gratuitamente al interior de las bodegas y hacer visitas. Acompañando esto, nosotros lo que hemos hecho es conseguir organizar un grupo de autobuses, Bus do Viño lo llamamos, que salen de Pontevedra, Vigo y Santiago, que son gratuitos y que toman en sus destinos a las personas que quieran visitar la ruta del vino, los acercan a visitar varias bodegas y los devuelven a su destino sin gastarse un duro, simplemente para hacer promoción, para enseñar y para decirles que aquí estamos haciendo magníficos vinos con unos paisajes espléndidos y una actividad, además unas experiencias que seguramente le van a gustar a los que nos visiten. Pero esta non será a única actividade para este 2016 que coincide co 20º aniversario da ruta. Carreiras de bicicletas, carreiras populares ou monólogos nas adegas son algunhas das accións previstas para continuar dando impulso á ruta do viño. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Os Estados Unidos son o principal país importador de viño con denominación de orixe Rías Baixas. O mercado americano representa alrededor do 50% das exportacións deste caldo. Por iso, un grupo de importantes importadores de viño procedentes de Estados Unidos estiveron hoxe de visita na comarca de Os Salnés para ver in situ os viñedos. El consumidor americano tiene un conocimiento, en general, tiene un conocimiento del vino muy grande porque tiene acceso a tomar vino de cualquier punto del mundo, cosa que no sucede en España o en Francia o en Italia. Entonces, la competencia es muy grande y necesitan ver de dónde viene lo que están consumiendo. Es mucho más difícil vender esos vinos sin este tipo de actividad. Una vez que vienen aquí y entienden lo que hay, de dónde viene el vino, desde la tierra hasta, bueno, que lo consumen allí en Estados Unidos, los compradores, nuestros clientes, pues tanto de una manera profesional como incluso humana, ¿no? se sienten involucrados. Esta é a primeira vez que estos importadores inclúen Os Salnés no seu calendario de visitas. Mucho del mercado americano no saben de las uvas que se están creando aquí y de la calidad de uvas que están saliendo de España y de Rías Baixas. Y esta es una información que a mí me encantaría llevar de nuevo para el mercado americano. É a primeira vez que estes importadores inclúen Os Salnés no seu calendario de visitas. Os americanos puideron coñecer algunhas bodegas e viñedos de primeira man. Al nivel usuario me encanta porque mayormente el vino albariño es un vino bien fresco, un vino con muchos minerales, un vino con mucho potencial, una buena acidez y lo más importante que es un vino liviano, que nunca cansa nunca deja de tomarlo. Todos eles chegaron á comarca despois duns días frenéticos nos que tamén visitaron outras zonas vitivinícolas de España como a Rioja, Ribera del Duero ou Cigales. Continuamos repasando a actualidade vitivinícola desta volta en formato máis breve. O vindeiro 7 de maio, o Pazo de Vistarreal de Vilanova acollerá un novo curso para a obtención do carnet de aplicador de fitosanitarios. O Concello encárgase da organización, atendendo a demanda de numerosos veciños que precisaban o documento. Segundo os cálculos do Goberno local, xa foron máis de 300 os veciños que conseguiron o carnet con estes cursos.
A nada 2015 da adega Mar de Frades xa está no mercado e deuse a coñecer no restaurante Miramar, en Girona. Ali o chef 5 estrelas Michelin Paco Pérez elaborou un menú con produtos do mar que maridan cos matices de Mar de Frades. Un viño que aseguran ben marcado pola brisa mariña e intensa froita, converténdose nun caldo expresivo. A exposición de arte ibérica xa está aberta ao público no Auditorio de Ribadumia. A mostra busca xerar sinerxias para potenciar e pôr en valor os recursos a través da dinamización artística e turística. En concreto, quere proxectar a imaxe das Rías Baixas cara ao mundo, creando sensacións a través do arte, o viño e a gastronomía. Co repaso das breves rematamos o programa desta semana, pero recorden que, como sempre, voltaremos o vindeiro xoves para seguir informándolles da actualidade do sector vitivinícola. Sexan felices. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fertimón recomenda Electis, un fungicida cun modo de acción único. Electis entra polas ceras das follas e acios protexendo dos ataques do mildeu. Electis entra por onde os demais non poden. E Arius, o antioidio froito da innovación. Arius forma unha atmósfera de vapor reabsorbente protexendo as follas e acios de maneira persistente. Electis e Arius, a tecnoloxía e a innovación posta ao servizo do viticultor. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.